Vamos a ver, comenzamos coa roda de prensa. Cando nos último partido, despois seguirán os compañeiros. Bueno, un partido como presumíamos, como preveíamos, non? Moi parexo, de dos equipos de bo nivel, un Leganés con calidade, moi físico. Creo que no primeiro tempo, sobre todo porque estuvemos ben co balón e fixemos danos sin ser capaces de facer gol. Encontramos o gol aí casi no inicio do segundo tempo e depois tocou defenderse ben frente a un equipo que era o que decíamos, non? Moito ritmo, moita calidade, bo físico, pero bueno, creo que nos defendimos ben, que tuvemos algunha contra boa, pero había que sufrir e sacar os 3 puntos que, como dixen na previa, os consideraba claves. Nunha primeira metade na que merecedes ir por diante no marcador, non? Chega ese gol de Antón Escobar, o 1-0, e a partir de aí toca 40 e pico minutos de moito sufrimento, porque o Leganés apretou moito. Botaches en falta aí nesa segunda metade un poquinho máis de control do balón para non darte tantas opcións a eles? Sí, pero era difícil. Tiñamos a Agulló con un proceso gripal desde os xoves moi xustiño para pedir ese esforzo de asumir na salida de balón. Vimos un equipo enfrente que nos estaba apretando moi arriba, xa nos costaba máis ter o control do balón, pero supemos sufrir sin él, non? Xuntarnos, un equipo solidario, un esforzo bestial de todos os futbolistas que participaron hoxe polo Bergantiños, que creo que hai que destacar ese esforzo que fixeron. Me tocou a outra cara, non? De defender frente a un equipo que ten moitos argumentos, e xa sabíamos, non? Ganamos na primeira volta, pero xa vimos que é un gran equipo. Hoxe con baixas en defensa, non? Actuou, nun principio, Hugo Díaz de central, o esforzo de todo o equipo, como decías, despois entrou o Iago Parga, Hugo Díaz pasou a lateral. Eso, significa que todo o equipo está moi comprometido, eso, dimos números tamén, non? Que o Bergantiños está facendo esta temporada. Sí, vamos a ver, lesionouse Blas con algunha molestia, houve que tomar esa decisión de cambiálo para non arriscar. Temos unha semana de 3 partidos, preferimos guardar a algún futbolista, porque eso, temos unha semana completa, pero sabemos que os que compiten van sempre ao 100%, non? Eu creo que é unha virtude dese grupo, que é o que os fai estar facendo o que están facendo, non? Hai que felicitalos hoxe polo esforzo, pola mañán adestrar para recuperarse ben e pensar no mércores, pero é certo que as combinacións que facemos todas dan bo rendimento, eso porque hai unha implicación total do equipo, eso é moi importante. Sei que lemos hoxe o que leva é que son 3 puntos menos para a permanencia, pero hoxe o Bergantiños durme en postos de playoff. Cun partido menos, que significa eso? Significa que estamos moito mellor do que esperábamos estar todos a estas alturas, somos conscientes, pero se digo que ese grupo que está aí dentro ten unha implicación bestial, tamén che digo que son moi ambiciosos, así que mientras elas queiran, tenemos que seguir tirando para arriba, a ver hasta onde somos capaces de chegar, pero non vamos a renunciar a nada. Cos pés no chan, cada partido dando o máximo, hasta onde cheguemos. E agora, co partido aplazado, é unha oportunidade de ouro para sumar 3 puntos que outros rivais non van poder sumar. Claro, nos colocaría todavía millor dentro dese playoff, lle podíamos meter puntos a equipos que están aí con nós, o Leganés viña un punto por encima, está 2 por debaixo, podemos aumentar esa ventaxa. É un partido, quero repetirme, non? Pero volve a ser moi importante porque ahora cando sumas de 3 a estas alturas de tempada e que a igualdade que hai na clasificación, pois son saltos moi importantes, non? Entón, o que dixen, recuperar, pensar no partido de Salamanca, ser ambiciosos e intentar volver a gañar. Comentabas antes que na primeira volta tamén ganaxedes en Leganés, hoxe viña o equipo por diante vosa, tamén nesa segunda volta tamén hai que botar un ollo ao tema do golaverás, non? Sacade 6 puntos contra un rival directo, eso tamén é fundamental. Claro, o apertado que está ademais isto pode condicionar a clasificación final, non? Que haxa un doble empate, un triple empate. A semana pasada, con un punto en Móstoles non viñamos de todo contentos polo que fixemos, non porque non fora xusto, pero
sabíamos que o Galaverás tamén estaba con nós, non? E hoxe é outro equipo que lle temos o Galaverás particular. Vamos a ver a importancia que ten, pero tal e como está a clasificación, probablemente sexa moi importante ao final de tempada. Volveches, non, a registramento de 20 minutos no encontro, e quería saber un poquinho como vai evolucionando, non? Decías que era un xogador con moita posición, como vai aclimatándose, non, a dinámica do primeiro equipo. Bueno, eu que dixen cando dixen que Estramil tiña que ser un futbolista máis da primeira plantilla era que non estaba para rellenar, non? E hoxe me parecía que podíamos cerrar mellor as bandas, nos últimos quería facer o cambio antes, pero o balón prácticamente non saleu fora. Cerrar as bandas con el de carril, con Yelko por diante, que Cano caera na izquierda, quedarnos aí con 5-4-1, eran 4 ou 5 minutos, e sei perfectamente que sale totalmente metido no partido e que vai a cumplir o que lle pidan, porque é unha das grandes virtudes que ten Estramil, así que nada, sigue crecendo, pouco a pouco tendrá máis minutos. Casi sen tempo para disfrutar destes 3 puntos, desta victoria que, como dicíamos, eran vitais. Tocas a seguinte cita, que temos así un calendario bastante apretado estes días, pero afrontas de outra maneira, non? Somando estes 3 puntos unha nova victoria. Sí, falábamos outro día de que cando tes unha semana de 3 o importante é o que tes por diante o primeiro, non? Porque encaras o resto dos partidos de outra maneira, non? Bueno, é o que sabemos que volvemos a xogar mércores, pero isto anímicamente é un plus grande, hai que recuperarse ben, disfrutalo hasta mañán ou hasta lunes, que xa haberá que empezar a pensar no Salamanca e volver a competir como fai este equipo. Así, pois sempre temos posibilidades de gañar, non?